Bos días, eu chamome Luisa Villalta e este ano adícame a odiar as letras galegas. Por este motivo, quero contarvos algúns detalles da miña vida. Nací o 15 de xullo de 1957, na Coruña, no barrio de Burgú. Tiña unha irmá pequena, Susana. Sempre pasábamos as tardes xogando cos nenos e nenas ao barrio. Estudei no colexio as Xosefines e a miña materia favorita, sabedes cal era? Por suposto, o galego. Outras, as minhas paixões, era música. Estudei violín. E formei un grupo de música folk escambio. Ademais, tamén toquei na Orquestra de Santiago de Compostela e na Xunta Orquestra de Galicia. Na Universidade licenciei-me en Filoloxía Hispánica, na secuenciación de galego a portugués. Aprobei as oposicións de mestre secundaria, iso sí, de galego. A miña primeira publicación en galego foi Concerto para un profesor, en 1989. Trátase de unha obra de teatro incluída nos cadernos da escola. Outras das miñas obras foron Teoría de xogos, As chaves do tempo, o outro lado da música, a poesía. Música reservada. Tamén escribí artigos para diferentes xornais. Non común. Tempos novos. Luces de Galicia. Grial. Iso sí, todos en galego. Esos artigos fueron recollidos no libro das columnas.
canción. Agora deixaremos cos compañeros de primeiro, que van bailar o tema Barre da Soira. Luisa Villalta naceu no ano 57. Foi na Coruña, o Gurugú foi o seu barrio sempre. Nas Josefinas en un instituto da cidade. Ela estudou e ali falou en galego. Imos entregar agora os primeiros aos nenos con xuros que fixeron as nenas e nenos do Pedro Caseñas para axudar as vecinas coa súa maxia. Filoloxía fixo ela na universidade. Galego, portuguesa foi a especialidade. Opositou e foi docente de lingua galega en institutos da Coruña. En galego traballou, en galego. Luisa estudou violín, en orquestras tocou, a un grupo pertenceu, tocando tamén folk. Luisa estudou violín, en orquestras tocou, a un grupo pertenceu, tocando tamén folk. Galego. Galego. Pola defensa da cultura da nosa Galicia, polo teatro, narrativa, ensaio e poesía, pola defensa
2000